Y daba la sensación de que podría empatar. Continuamos los repasos a esta jornada en tercera, con el partido entre o Vilalonga e o Compostela, que acababa con empateado, un partido en el que nada máis comezar e logo do saque de centro, poden contar vostedes os segundos se teñen tempo, marcaría o Vilalonga o primeiro gol do partido. Ían como 30 e algo segundos, me parece. Curioso, porque os goles chegaron os 30 segundos ou 30 e pico e no 94, no minuto 94 de encontro. Vamos a ver a xogada, na que se adiantan os locais co tanto de Iker Hurtado. Nada mal este gol, tampouco. Non, gran gol. Que sempre temos tantos golazos que, claro, hai que elexir entre tres, Charlie ás veces non está moi atento, en fin, este tipo de cousas que pasan. Era broma, que estás aí todo liado, que os chíos, con todo, moi complicado. O temos sempre con todos os goles que nos chegan e os partidos. Bueno, e o Compostela, que obtivo premio a súa insistencia buscando empate, ao final, cun tanto de Gonzalo Recoba, un amigo aquí de Luis Tibirao. Ese home que víamos aí. É con un xogador menos, me parece que estaba, non? Que vai gañando agora mesmo a votación, que un 41% dos votos Recoba por diante de Jardel. Pois aí estaba a xogada na que, con ese magnífico remate, empataba a Compostela, verdade? Xogador que a pasada temporada meteu o Heracles en Europa League. Ten unha boa trayectoria, Gonzalo Recoba. Sí, sobre todo.